no norte da provincia de Lugo, pertence á comarca da Mariña Occidental. Limita polo norte co mar Cantábrico, polo sur cos concellos de Ourol e o Valadoiro, ao leste co de Xove e ao oeste co concello de Ovicede. Imos a falar do relevo. Ordenamos os montes en dúas vertentes. Os montes da vertente oriental, que son de relevo máis occidental, e os montes da vertente occidental. Na vertente oriental temos os seguintes montes: Monte Faro, preto de Areia, Pena do Golfo, Pena Alta e Monte do Chao, preto de Cee, Monte San Roque, Penedo do Galo e Mirador de San Roque, preto de Videiro. Na mesma vertente, máis aleixados, atopamos o Monte Chamón, o Monte Edrade e a Sala. Tamén o Monte Buio, co lugar do Candaoso. Na vertente oriental temos Monte Castelo, Monte Sibrosa, Cote da Sibrosa, Penida de Vieiro, Cote da Misericordia, Furcos e o Caballo. Celebracións. No Mirador de San Roque celébrase o 16 de agosto a Romaría de San Roque, na que mozos e mozas, na madrugada, suben andando ata ermida. A misa, a procesión do santo e o chocolate con churros son partes principais desta festa tradicional. Nos montes do Buio, no curro do Candaoso, celébrase a gapa, que consiste na corta e das crinas dos cabalos, que se crían en estado semisalvaxe nos devanditos montes. Ten lugar o primeiro fin de semana de xullo. No Monte Castelo, o San Martiño Castelo, celébrase a finais de maio ou a principios de xuño a Romaría de San Martiño Pequeno. Nela, centos de persoas suben ata o Sato e pasan a xornada arredor dun bo xantar. No Monte da Silvarousa levouse a cabo a explotación nunha mina de ferro, dende principios do século XIX ata mediados do século XX.